Ola, bos días. Hoxe, luns 6 de abril, onte foi domingo. E moi concretamente un domingo a recordar pelos muradanos por varios motivos. Eh, propiamente porque foi domingo de Ramos. Outro porque fai moitísimos anos, un domingo de Ramos, Muros foi invadido polas tropas francesas. Tras si, deixaron 190 casas incendiadas e deixaron tamén un regueiro de mortos. E tamén recordado o domingo de Ramos, porque se fai bo un dito de Muros de toda a vida, pero de sempre. Eu casi me diría de séculos, de que domingo de Ramos, papas comamos. Hai que añade, e se son de arroz, mellor para nós. E papas comamos con unha intención, que é, a decir dos vellos, que comendo papas o domingo de Ramos, durante o resto do ano, non entran as formigas nas casas. É a verdad que máis de un domingo de Ramos teño comido papas e non aparecer as formigas dentro da casa. Pero bueno, hoxe queríavos falar de un detalle que igual para moitos é desconocido. Concretamente da Santa das Parturentas de Muros. Dirán máis de 4, pero as parturentas teñen santa. Pois sí, teñen santa. E teñen unha santa moi especial, moi especial. Concretamente, a santa das parturentas de Muros é Santa Ana. De antigo, hasta fai pouco tempo, había unha imaxen de Santa Ana, máis que imaxen, unha talla de Santa Ana, que estaba na iglesia do Carmen de Muros. De máis antes, de máis e máis antigo, esta talla estaba na antigua iglesia parroquial de San Pedro, o que agora chamamos a iglesia do cementerio. Hai unhas referencias históricas, dicir, concretamente, no ano 1547, a visita do cardenal visitador, tal Alfonso Velasco, que fala non precisamente desta imaxe, pero nos fala de que no altar maior da capilla do cementerio parroquial de San Pedro, que había altar maior de mármol, tal, que había diferentes figuras, entre eles unha imagen de Nuestra Señora e outra imagen de Nuestra Señora. Efectivamente, el non reconoцeu inmediatamente. Litúrxicamente, en un mismo altar non pode haber dúas imaxes iguales. Esta era a imaxen de Santa Ana. A historia da imaxen, concretamente, porqué das parturentas, pois é bastante sencillo de entender. Cando unha muller en estado de buena esperanza, en estado de casi para dar a luz, pois acudía a Santana, ou ben poñéndolle Santana, que se encontraba na iglesia do Carmen, ou ben poñéndolle unhas velas, ou ben levando o brazo de Santana, que era a única parte da imaxen que se podía mover. Eu tuve unha ocasión, ahora mismo esa imaxen está no museo que se fixo na antigua sacristía da iglesia parroquial actual, a Santa María do Campo, está nun camarín de cristal. É unha imaxen de bulto, tardo gótica, policromada. Faltoume, ao ter o camarín non pude, digamos, a costumbre nosa de poñerlle o dedo e comprobar de que tipo de pedra estaba feito tal, porque o normal parece que sería que estuvera feita alabastro. De unha parte alabastro, e de outra parte poder comprobar na parte de atrás se tiña a marca
do taller donde se fixo. Según algún historiador, entre eles Pérez Constanti, en aquelas datas se facían moitísimas imágenes en Italia, viñan dirixidas a España. Como decía, a imaxe de Santa Ana tuvo o que en algún momento se chamou un camarero, unha persona encargada de velar polo seu cuidado, de que se alumbrase, de limpiala, etcétera, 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 non? Entonces, esta persona parece, me din as persoas máis vellas que chamaban Suso Leal, é que esta persona era a encargada, como dixen, de cuidala ao mesmo tempo de recaudar as esmolas. E recaudar tamén as esmolas porque anualmente lle facían unha pequena festa no adro da iglesia do Carmen. Bien, entre as anécdotas alrededor desa Santa Ana, que ainda hai xente viva que recorda unha moi concretamente de que nunha casa había unha muller para dar a luz, pois mandaron a unha veciña a que levara lle puxera unhas velas a Santa Ana e que trouxera o brazo de Santa Ana, que, como dixen, era de madeira e podíase sacar. A intención do brazo de Santa Ana pois, era posta na habitación da parturenta como se fora unha reliquia axudar a un buen parto. Pero esta muller resulta que non topou o brazo de Santa Ana, nin entón topou o señor Leal encargado de Santa Ana. Entón, que fixo? Levou o brazo do corazón de Jesús. E de levar o brazo do corazón de Jesús, puxerno detrás das costas da parturenta, e, bueno, o parto afortunadamente foi feliz. A partir de aí empezouse a levar o brazo tamén do corazón de Jesús. E nos queda saber, a mí polo menos, si este brazo do corazón de Jesús, o brazo de Santa Ana, supoñía o que se levaba o brazo de Santa Ana para que o recén nacido fose nena ou se levaba o brazo de corazón do Jesús para que o recén nacido fose neno. Ou nena dunha maneira ou neno de outra maneira, non o sei. Se alguén me pode ampliar este detalle, a xente maior pois pode conocer dos seus maiores acerca de un detalle, pois yo agradecería. E con isto xa acabo. E vos acabo pedindo continuamos tendo paciencia e estar metidos na casa todo o que podamos, prácticamente o 100%. Como non me cansarei de repetir, temos ganado batallas máis difíciles que esta, e esta ímola ganar tamén. Ese vecho cos de muros non vai a poder. Moitas gracias e bons días.